Aínda coa resaca da festa da Xouba, Rianxo encara esta fin de semana outra cita gastronómica, esta vez co Rei dos Moluscos. Terá lugar o 1 e 2 de agosto con degustacións do mexillón en diversas preparacións. E poñemos a guinda a toda esta programación, pois que tamén con esta xeira, non, de festas gastronómicas que comenzamos a pasada fin de semana que a festa da Xouba, unha festa da Xouba que bueno, durante varios días, ademais de poder degustar o produto, pois favoreceu que se conocerá máis o que hai detrás deste produto, a nosa cultura mariñeira, o xeito, etcétera, en a que participou, pois como é habitual, nos centos de persoas, moi destacadamente persoas que nos visitan todos os anos durante estas semanas. Temos efectivamente este fin de semana a festa do mexillón, ca mesma expectativa, por un lado, dar a conocer o produto, ainda que, bueno, un produto, polo menos, os galegos conocemos ben, e os rianxeiros máis aínda, dar a conocer en varias preparacións, pero ademais tamén poñer en valor o que hai detrás de todo ese produto, non? Que é o traballo durante moitos anos de moitas familias rianxeiras e do conxunto da comarca. O Concello colabora con esta festa organizada polo Club de Remo de Rianxo, co fin de recadar fondos para seguir mantendo a súa actividade deportiva. Neste caso, quen está detrás desta festa do mexillón, que apoiamos dentro do Consello de Rianxo, é o Club de Remo de Rianxo, que aproveita tamén pois, esta cita para obter algúns recursos extras que boa falta fan, non, para levar a cabo toda a actividade que fan durante todo o ano. Pero o calendario de degustacións non remata aquí, posto que os rianxeiros teñen unha nova cita a próxima fin de semana coa Festa Gastronómica de Leiro.